1:05 da tarde aquí nos Estados Unidos. Estou no meu despacho na Universidade en Martin, Tennessee. Dou a benvida a unha nova emisión en directo do Bar Celeste. Son Antón García Fernández dende os Estados Unidos e imos falar hoxe dunha situación interesante no Celta. Despois de dúas derrotas seguidas fora da casa, volta o Celta a Balaídos e nova vitoria. Neste caso, fronte ao Real Valladolid. Este programa tiña que emitirse onte, pero por cuestións médicas, cuestións da miña filla, que está ben, sen ningún problema, pero ten que tomar a súa medicina e todas esas cousas, pois tiven que levala a médica, pois xustamente a hora na que tiñamos programado estar no aire aquí en YouTube. Despois tamén estaremos en Spotify, porque Fernando a encargarse diso. Pero para falar deste partido, desta nova vitoria do Celta, neste caso na casa unha vez máis, porque semella que o Celta ten uns resultados máis positivos na casa que fora, e por iso a dúbida é como xogará o Celta fora da casa esta tempada, como serán os resultados do Celta esta tempada. Pero bueno, esa pode ser unha das cousas das que falemos. Podemos falar de moitas outras cousas. Está por aí xa o Queicito, Manuel Seijo, todos os que estean en directo poden comentar a través do chat. Tamén está Marcos Varela. Boas noites a todos. 1:07 aquí nos Estados Unidos e as 8:07 en Vigo. Temos aproximadamente unha hora porque despois teño que ir dar as miñas dúas clases que teño que dar esta tarde, así que temos unha horiña e imos falar no centro de Vigo con Antonio García Teijeiro, que xa está preparado aí, poeta, vigués distinguido, celtista dende sempre, gañador do Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil hai uns anos, e o meu pai tamén. Aí está, Antonio García Teijeiro. Benvido, Antonio, Bar Celeste en directo. Hola, Antón, pois moi boa tarde, moi bo serán aquí en Vigo, aí aínda é tarde, a 1 da tarde. Bueno, pois encantado de estar aquí, de estar en compañía de toda esta xente maravillosa que segue o bar coas súas opinións e cos seus todo aquilo que realmente lles apetece dicir, porque aquí isto é aberto e cada quen, pois, defende certas posturas sempre dende o punto de vista do respeto. Podemos acendernos en algún momento, pero sempre é un pouco para darlle un pouco de salsa un pouco ao programa, non? Pero un programa maravilloso onde me sinto moi a gusto e, bueno, e aquí estou a túa disposición e a de quen veña hoxe, participe hoxe no Bar Celeste. Pois moitas gracias por estar aí, Antonio. Por suposto, tamén en Vigo. Hoxe Fernando non pode estar por cuestións persoais, non está libre hoxe. Tivemos que cambiar o programa, pero sí que está en Vigo tamén Mon Catalina. Mon, benvido ao Bar Celeste, grazas por estar aquí. Que tal? Moi boas, rapaces. Aquí estou, encantado de estar convosco. Comentar todo relativo ao partido de Valladolid, que, penso que trouxo boas novas, que deixounos bastante satisfeitos. E, hoxe moi preocupados aquí, Antón, polos lumes que están a arrasar o norte de Portugal, dende Aveiro ata prácticamente a fronteira con Galicia, que mantén o ceo prácticamente cheo de lume, que con ese efecto que é bastante bonito á vista, pero moi desagradable, que é ese sol vermello que está a facer, que estamos a ver durante todo o día, esperando que se arranxe canto antes, porque a verdade é que este verán estaba especialmente espectacular todo o norte de Portugal, toda a zona de Galicia, cun verde como había moitísimos anos de frondoso que non víamos por a intensidade das choivas do inverno e por este verán fantástico que tivemos. E a verdade é que dá arrepíos pensar en no que está sucedendo no país veciño, non? Entón, toda a forza do mundo para eles. Esperemos que, que isto pare canto antes e cheguen as choivas e poidan axudar a sofocar o lume. A nosa preocupación, a nosa lembranza, que fermoso é o norte de Portugal e que semellante ao sur de Galiza. Realmente a min encántame. Sempre que volto a Vigo a visitar a familia e os amigos, pois góstame tamén viaxar
polo norte de Portugal, así aprendín portugués sendo máis xove, bueno, pois teño unha querencia especial pola cultura portuguesa en xeral, pola lingua, pola literatura, pola música. Entón, dende logo, a nosa lembranza, os nosos ánimos para os nosos veciños portugueses, que ás veces pasan por Vigo, ás veces tamén veñen ver o Real Club Celta de Vigo e se estiveron algún destes cidadáns portugueses no campo, no Estadio Municipal de Balaídos, vendo o partido entre o Celta e o Valladolid, pois verían un partido pois que temos que analizar un pouco. Xa digo que hoxe temos pois máis ou menos uns 50 minutos para falar do partido e de diferentes cuestións relacionadas, así que quero simplemente preguntarvos para comezar a conversa que destacaríades de positivo no partido do domingo e que destacaríades de negativo, Antonio e Mon. Vitoria, por suposto, moi positiva, porque o Celta xa ten 9 puntos e os 3 partidos da casa xa os gañou. Antonio, Mon, que pensades? Ben, a min dicir que o primeiro tempo do partido non me gustou. Non me gustou, pero como partido de fútbol. Sí que me gustou a proposta do Celta, pero non me gustou nada a proposta do Valladolid. O Valladolid fixo, de verdade, para min, non sei se polas circunstancias ou non, fixo un planteamento non só rácano, sino de destruir calquera intento de xogo preciso por parte do Celta, non perdendo tempo, facendo faltas, algunhas faltas bastante descaradas e tal e cual. E non foi un primeiro tempo que me gustase. O Celta sí, pero moi maniatado por culpa destas cosas que o árbitro para mí non soubo atallar, non? É dicir, polo demais, creo que temos que estar moi satisfeitos, lóxicamente, deste equipo. Que foi o mellor do partido? Pois precisamente sobrepoñerse a un equipo que veo a non xogar. No primeiro tempo o Valladolid non xogou absolutamente nada. Ben é certo que o Celta só tirou 2 veces a gol, que foron 2 goles, pero que claro, un equipo que propón tanto como o Celta, cando lle poñen este tipo de obstáculos, pois perde un pouco de brillantez. Ben o sabían os de Pezolano e isto notouse moitísimo. A segunda parte esa foi outra historia. Creo que foi o que máis me gustou foi precisamente iso, volver a ver a Eidú no campo, aínda que se nota que lle falta ritmo, pero volver velo aí outra vez de curto, para min foi moi bonito, porque me parece que Eidú é o mellor defensa que ten o Celta. E o que non me gustou, pois o de sempre. Bueno, hai cousas, non me gustou, pois que volvemos recibir un gol, non? É dicir, que non somos quen de deixar a portería a cero. Eu tiven a medida que pasaba o partido pensaba que isto podía acontecer o domingo, pero logo se demostrou que non. É bastante lamentable e perigoso estar recibindo goles cada partido. Metemos moitos, pero nos meten moitos. Non sei se iso é digamos que o planteamento e a concepción futbolística de Giraldez, o que tamén hai xogadores que se desconcentran nos determinados momentos e sempre ven o gol un pouco por aí. Pero vamos, despois podemos falar de alguna outra cousa, pero en principio o que menos me gustou foi recibir un gol máis, porque non esquezamos que con 2-1 o Valladolid tivo 2 oportunidades moi importantes que puderon empatar de maneira injusta, pero o fútbol son goles. Unha que saiu moi preto a rentes do pau esquerdo da portería de Guaita, e o segundo un balón dividido no que chocaron o dianteiro e Guaita, que puido tamén, se alguén mete unha P por aí, o 3-1 coa expulsión do xogador vallisoletano, pois iso que as cousas mellorasen e, logo esa xenialidade ou ese olfacto maravilloso de Dubicas, pois deixou tranquilo. Pero, hai cousas que hai que seguir, hai que ter paciencia, evidentemente, pois ten un equipo novo, un adestrador novo e con unha forma de xogar nova. E, aí estamos, ilusionados, pero
con certos reparos. Mon? Sí, coincido co análise, sobre todo da posta en marcha do Valladolid, non, no primeiro tempo. Un Valladolid que, cando tivo a oportunidade realmente de competir e de empatar o partido, foi cando foi a polo partido. Realmente no primeiro tempo daba lástima ver como pasaban o balón entre o porteiro e a defensa, o porteiro puña o pé enriba do balón esperando a que o dianteiro efectuase a presión e parecía prácticamente unha encerrona que querían facer, non? Perdendo tempo, con faltas que penso que o árbitro, bueno, permitiu un exceso, entradas por detrás, en canto o Celta daba 2-3 pases, interrompían o xogo. Bueno, un tipo de fútbol moi rácano, moi cicateiro, moi ramplón, non? No primeiro tempo, un primeiro tempo que, a pesares, coincido con Antonio de que non se viu fútbol, o fútbol que se viu puxo o Celta. Claro, E foi moi merecedor de chegar ao descanso, penso, co partido prácticamente resolto, porque foi o único equipo que puxo o fútbol en riba do campo, non? E acumulou ocasións de gol e xogadas onde se veía que se podía xerar perigo en calquera momento, non? Sobre todo a través dun fantástico Hugo Álvarez, que penso que foi tamén unha das noticias positivas, non? Parece que sacouse de enriba toda a presión bueno, pues que podía ter daquel partido malo contra o Villarreal, dese erro individual contra o Villarreal, e foi o Hugo Álvarez que víamos no Fortuna, non? Un Hugo Álvarez atrevido, que conduce o balón buscando o lateral, que se asocia con Iago Aspas. Bueno, unha versión moitísimo máis preto do Hugo Álvarez que todos queremos e que descubrimos. Que non viramos este ano, Mon, que non viramos. Todavía non. Sí que viramos o ano pasado, sobre todo aquel partido contra o Athletic, pero sí que este ano, bueno, pois custoulle comezar a coller ritmo, non? Ese Hugo Álvarez, esa versión do Hugo Álvarez, penso que é unha das novas positivas do partido ante o Valladolid, pero evidentemente, por suposto que temos que estar ledos e satisfeitos do partido, satisfeitos da proposta, que segue a ser fantástica, satisfeitos de que levamos na era Giraldez vendo 15 aliñacións distintas e 37 xogadores do Celta, que isto é patrimonio, é unha maravilla, baixo o meu punto de vista, pero tamén temos que ser conscientes de que creo que estamos a ter a fortuna en momentos determinados que nos faltou o ano pasado. E non digo que esteamos a gañar, ollo, que a xente non se equivoque. Non digo que esteamos a gañar por fortuna, porque evidentemente os partidos que merecimos gañar, gañámonos. Ou mellor dito, incluso merecimos gañar algún partido máis. Entón, penso que o Celta está onde ten que estar por merecementos. Pero si é verdade que o ano pasado todo o que podía salir cruz estaba a salir cruz. Este ano as cousas están a ser un pouco máis naturais, non? Estamos a ir a polos partidos e probablemente a sorte tamén nos este a acompañar por ser valientes na proposta, non? Por ir a polo partido e non esperar, e non ser reactivos e non propositivos, non? E o segundo tempo, bueno, é verdade que o Valladolid foi a por nós, que foi un moito mellor Valladolid, que sufrimos moito pola banda dereita, non tanto polo baixón de Javi Rodríguez, hai moita xente... No, pero pola banda esquerda deles. ¿No? Pola banda esquerda deles, sí, a dereita nosa. Penso que non tanto polo baixón de Javi Rodríguez polo gol, que hai xente que di que tralo gol, pois Javi Rodríguez puxose nervioso, senón porque penso que Mingueza realmente a nivel defensivo estivo moi mal. Foi un partido moi malo de Mingueza, hai que dicilo. Así como a toda agora estivo fantástico, a nivel defensivo non podemos deixar ao lateral só permanentemente con dous xogadores, porque todo o perigo do Valladolid veu por aí no segundo tempo. E logo a expulsión do Valladolid, que para min é bastante rigorosa, axudou moitísimo o Celta. A expulsión do Valladolid e os cambios moi ben feitos por Giraldez, a entrada de Suedberg, sobre todo a de Tasos Dúbicas, deron moitísimo aire ao equipo ata a sentencia no minuto 89, que foi un pase fantástico de Iago e unha resolución extraordinaria de Dúbicas. Pero bueno, o partido estivo no fío entre o gol do Valladolid, que penso que foi alrededor do 50, e ben avanzado o minuto 80. Por lo tanto, victoria por 3-1, satisfeitos, pero con cuidado, porque estamos máis no fío do que parece. Claro. Sí, xa que di iso Monco, que estou totalmente de acordo, evidentemente o Valladolid marcou o 2-1, como din aquí os mexicanos, el descuento, ¿no? Porque desconta de 2 goles de ventaxa a 1, moi cedo na segunda metade, e iso, dende logo, que foi un factor. Pero ademais diso, que pasou co Celta neses comezos da primeira metade, Antonio? Porque a min
non me gustou e sorprendeume que despois dunha primeira metade na que o Celta marcou 2 goles e semellaba que todo estaba feito, na segunda metade as cousas complicáronse bastante. É que eu creo que houve un pouco de confianza, non? Ese 2-0 e un Valladolid absolutamente inepto cara á portería, creo que iso realmente fixo que o Celta, sin xogar mal, pero se confiou. Pero confiou. O sea, a min pareceme que hubo un exceso de confianza. E, por outra banda, que eu creo que se pedía a berros os cambios. Creo que os fixo un pouco máis tarde do que a mí me gustaría. Eso é unha opinión miña que non ten en absoluto crítica ningunha. Digo porque Borja traballou unha barbaridade durante todo o partido hasta que xogou, pero chegaba un momento que xa non podía máis. Precisábase a frescura de Dubicas, a súa velocidade, a súa olfacto, a súa conexión con Iago, precisábase antes. Eu creo que hubo aí un momento entre un certo cansazo, pero sobre todo unha certa confianza que psicolóxicamente todos víamos que o partido estaba gañado. Eu pensaba ademais que por fin íbamos pasar un fin de partido tranquilos. E non foi así, non? E non foi así. Eu creo que fundamentalmente eu diría necesidade de cambios un pouco antes e sobre todo confianza. É un exceso de confianza que non é bo, porque o Celta con esa proposta non pode confiarse nunca. É unha proposta que exixe unha concentración en unha preparación física o 100%. É moi valente, é moi afouta, ademais, pero ao mesmo tempo exixe moito. Entón, como baixes un pouco os brazos, márcate un gol, como pasa normalmente, además, neste equipo, entón pode vir a desgraza, non? Porque hubo, de verdade, que hubo un momento aí que o Valladolid empezou a ser o Valladolid, non? Porque ata ese momento, vamos, foi un equipo do peor, dicía este Valladolid de carne de segunda, pensaba eu. Pero claro, logo xa cando meteron ese gol, que foi como foi, onde Guaita non estivo moi afortunado, por outra banda, penso que o Valladolid, nese punto, empezou a xocar. E un momento que someteu o Celta, porque eu creo que colleu o Celta desconcertouse con ese gol, porque vían tan claro, de repente ven un 2-1 e póñense nerviosos. Bueno, pois puido ser o empate, inmerecidamente, totalmente, pero puido ser o empate, porque o fútbol ao final son goles, non sempre gaña que mellor xoga, non? Ainda que a grande parte das veces sí, non sempre. Entón, bueno, eu creo que pasou iso. Dende o meu punto de vista, seguro que mente pasaré outras cousas, pero tal como vin eu sentado na bancada, eu pensei iso nese momento. Mon, dicías que a expulsión a ti te parecera un tanto rigorosa. A mí parece bastante clara porque non hai posibilidade de xogar o balón, é unha patada bastante forte, entón non me parece tan rigorosa, pero dende logo sí que me parece un momento que cambiou totalmente o partido e que facilitou moitísimo as cousas o Celta. Sí, deu unos moitísimo oxíxeno, pero non só a expulsión, as entradas de Dubicas e de Suedberg deron moitísimo. Claro, os cambios que decía, claro. Sí, coincido con Antonio, eu estaba na grada moi inquieto por esta cuestión, porque vía que chegaba aos 60, que creo que foi nos 60 e pico, o cambio, e parecíame estrano que coñecendo xa como coñecemos a Giraldez e vendo que o Celta cotizaba baixa no partido, estaba caendo físicamente, efectivamente Borja Iglesias notabas que non tiña esa capacidade, porque Borja Iglesias fixo un traballo impresionante, oscuro, sensacional, porque estivo a tapar prácticamente o medio centro, porque estaba a tapar a conexión entre o central e o medio centro. De feito, tivo bastantes problemas con él, porque estaban agarróns, a piques, con número 12 do Valladolid, e foi decisivo nesa primeira liña de presión do Celta. E fixe un partido que, dende o plano físico, foi moi completo. E, efectivamente, eu pensaba que ese cambio por Borja Iglesias probablemente tamén, porque estaba claro que ia entrar Dubicas por Borja Iglesias, e probablemente tamén o cambio de Suedberg, ou poderíamos pensar que sería lóxico que chegara un poquinho antes, non? Porque ademais o Celta fixo un esforzo físico e facía unha calor terrible en Balaídos. Un partido ás 2 da tarde con 30 grados, que esta xente de Madrid é así de reduccionista. Galicia, setembro, 2 da tarde, vai chover, o podemos poñer ás 2. Sen ter en conta que temos unhas particularidades climáticas no sur de Galicia que, bueno, que merecen unha reflexión un poquinho máis profunda, non? Pero facía unha calor enorme e o desgaste físico do Celta foi moi grande, non? Claro. Bueno, os cambios apareceron afortunadamente antes de que chegara o empate do Valladolid, porque era un run que xa había na grada, porque estaban a facerse co control do partido,
e iso xunto coa expulsión fíxonos, pois, bueno, a vida moitísimo máis sinxela, non? E polo demais, bueno, evidentemente, claro, estamos a pedir, non? Estamos a reflexionar sobre a maneira de gañarlle a un equipo, en principio, así da nosa liga, de loitar pola permanencia, dun xeito cómodo. Bueno, temos que ir chanzo a chanzo. O ano pasado xa con gañar era un éxito. Este ano estamos acostumarnos, afortunadamente, en Balaídos a gañar os partidos, a ser un equipo dominador, a facer de Balaídos un fortín, e o seguinte chanzo é pois intentar que estes partidos con rivais directos sexan cómodos. Bueno, pois benvidas esa autocrítica, non? E esa autocrítica ten que ir orientada, como ben dicía Antonio, a non ter ese sentimento de autosuficiencia cando imos 2-0, non? Porque a nosa febleza defensiva é para estar intranquilo mesmo cun 3-0, non? E sobre todo no fútbol moderno, que estamos a ver moitísimas remontadas, non? Entón é un aspecto a mellorar, e que creo que Claudio nas súas comparecencias é moi consciente de isto, non? Que hai que ser ambicioso, que non podemos baixar os brazos nun momento, que isto é a máxima categoría, que os rapaces poden caer en este tipo de cuestións, e que o partido non está resuelto con 2-0 e parecer que eres superior, porque como vemos, pode virar en calquera momento, non? Esa sensación como virou no segundo tempo. Entón é unha aprendizaxe que temos que ter. Matar os partidos cando estamos a ter ese momento do partido no que somos superiores, matalos definitivamente para non ter que sufrir logo nos últimos minutos do choque, non? Pregunta aquí rápidamente Tino Vaz por Pablo Durán. ¿Qué pensaste sobre Pablo Durán? Pois moito esforzo, moito traballo, pero para min digamos que achegou pouco ao xogo do equipo desde o punto de vista de resultado, etc. Non? Decir, creo que un rapaz que ten unha fortaleza física increíble, o físico eu creo que non é ningún torpe, bueno, considero que para ser o seu primeiro partido fronte a un equipo que non deixaba xogar, deixou moitísimo no campo, pero bueno, tampouco podo dicir nada máis especial porque tampouco me enamorou. Dende logo, para min, non peor que Allende, non peor que outras fichaxes que trouxemos, e que realmente pasaron ou tiveron minutos e minutos no Celta prácticamente regalados, non? Penso que os primeiros 20 minutos fixo un moi bo traballo, sobre todo intentando dar desmarques de ruptura todo o rato, porque no primeiro tempo tanto el como Borja intercambiáronse moito no sentido de que Borja facía desmarques de apoio para intentar sacar o balón e dar ese pase de apoio ao xogador que viña de frente, e el constantemente, coa súa velocidade, coa súa fortaleza física, co seu dinamismo, tiraba desmarques ás espaldas da defensa. E isto trastocou bastante os plans do Valladolid, porque eu penso que o Valladolid non esperaba un planteamento como de Claudio Giraldez, non? Entón, neses minutos destacou moito, porque tivo moita presencia, moita intensidade, na presión fixo un moi bo traballo con Borja Iglesias, afogando o xogo do Valladolid, que penso que esa proposta tamén se viu condicionada por estas cuestións, non? Porque tanto Borja como Pablo Durán foron moi activos no traballo defensivo. E a partir do segundo tempo, quizáis antes, non? A partir do 35, 40 do primeiro tempo apagouse un pouco. Tamén porque é un xogador que non está acostumado ao ritmo de primeira división. Pero penso que pode aportar moito. Penso que pode ser un xogador que, froito do físico que ten, lle custe menos adaptarse á primeira división e que haxa cuestións propias da categoría bueno, que poida ir collendo con ritmo e con partidos. Dende logo, amosou que pode aportar. E non é pouco isto para un rapaz que está a ter os seus primeiros minutos no primeiro equipo, que non sobra na primeira plantilla en absoluto e que pode ser un xogador que aporte na dianteira do Celta. Eu salientaba precisamente o seu traballo físico, non? Que foi para min o que máis me gustou, e certa inteligencia e movimentos de desmarque, efectivamente. Para min foi, e efectivamente, moito mellor que moitos outros que pasaron pola dianteira do Celta con máis pena que gloria, de verdade, pero por ser de fora parecía que había moito máis condescendencia con eles. Estou totalmente de acordo co que di Mon.
isto que di Víctor é certo tamén, enténdese relativamente ben con Durán, con Hugo Álvarez, notase que coincidiron no Fortuna, agora están, por suposto, noutro contexto, pero, bueno, ter xogado xuntos tamén é importante. Algo que comenta aquí, supongo que José Ramón ou Juan Ramón López, di que quere o adestrador Giraldez telos a todos enchufados, e iso lembrame algo do que se está a falar moito, que non hai un 11 claro do Real Club Celta, que hai moitos cambios, e sei que Antonio quere falar un pouco disto. Non vou falar moito, a verdade, porque é moi claro a idea que eu teño, non? Encántame a proposta de Giraldez, pero hai que saber moi ben guardar as costas, que é o medo que me dá, e sobre todo os partidos de fora. Pero, sinceramente, eu non son partidario de facer cambios masivos, rotacións masivas, eu, sinceramente, non son partidario. Pero, Antonio, iso de que quere telos enchufados a todos sí que é unha cousa positiva desas rotacións, Sí, ¿no? pero ata que punto? Ata que punto? Es decir, enchufados, pode haber moitas maneiras de enchufar, pero non facendo cambios masivos. A mí non me gustan eses cambios masivos, nunca me gustaron. Non digo, ni moito menos, que non haxa rotacións, Digo que tantas, como hubo, por exemplo, 6 dun partido a outro, a mí, sinceramente, iso non me gusta. A mí sorprendeume a alineación do outro día, pero moitísimo, non? Bueno, pois está moi ben, pero enchufados é unha cousa e a continuidade de algúns tamén é necesaria. Entón, eu, personalmente, gústame todo de Giraldez, porque supoño que é consciente dos problemas que se provocan atrás. Como dixo o Romón, pois xa o di nas rodas de prensa, etcétera, pero hai que poñer unha certa, susanar un pouco ese problema, pero bueno, supoño que está niso, pero a min eu creo que se precisa unha certa continuidade, a mí me parece que é demasiado que leve 17 partidos ou que sexa, e 17 alineacións diferentes. Alguén me dirá, pero mira, o resultado está aí. Vale, o resultado está aí de momento, pero eu non estou moi convencido de que eso sexa a mellor mencilla. Non o sei, el sabe máis que a min, pero son simplemente, cuidado, non intento baixo ningún concepto dar clases a ninguén, ni moito menos, non son quen. Pero teño dereito a discrepar, coas rotacións masivas. Se poden facer e ter a todos contentos de outra maneira. Eu creo que é demasiado. Antonio, quiero que fale Mon, pero mira, está esto que dice un model HR, mejor Giraldez que juega con 23, Coudet que juega con 12. Bueno, eran outro tempo, era outra maneira de xogar, e non esquezamos que con Coudet fixemos partidos maravillosos, que sempre estamos machacando a Coudet, e eu estou en contra totalmente da xente que machaca a Coudet. Coudet fixo unha temporada extra. Puña eu aquí este comentario. Xa sei que fixeches a propósito. Para ver como fixo unha primeira maravillosa e unha segunda moi boa. Iso, E na terceira non lle deron oportunidades porque estaba adestrando en pretemporada con xogadores que non iban a xogar. Vale, non imos sacar o tema de Coudet porque eu sou moi coudetiano con todos os seus defectos. Pero tamén son moi de Giraldez porque me gusta a súa proposta. Pero pareceme exagerado, sinceramente, tanta rotación masiva. Bon. Sí, a ver, Coudet e Giraldez non son comparables. Nada. Pero que sexan incomparables non quere dicir que sexan dúas opcións boas dende os seus puntos de vista e dende as súas virtudes e os seus defectos, evidentemente. Eu, fíxate, co tema das rotacións non teño unha opinión demasiado formada. Masivas, sí. Non teño unha opinión formada. Cambie 3 ou 4, vale, pero 5, 6, non sei. Porque entendo o planteamento de Giraldez, entendo que un home de clube como el que queira construir un proxecto duradeiro e que quera, sobre todo, non só dende un punto de vista deportivo conseguir resultados, senón tamén incrementar o valor patrimonial do clube, que tamén é un valor que estamos engadindo a este Celta de Giraldez, non é o mesmo ser protagonista con xogadores da casa, con patrimonio teu, que con xogadores cedidos ou de outros equipos, non? Que ao final de ano se van, ou con xogadores que teñan 31, 32 anos fichados de outros lugares, porque o valor dese xogador vai ser moito menor, non? Se ti sacas un Javi Rodríguez, un Damián Rodríguez e destacan en primeira división, o valor deses xogadores, eses 40 millóns de cláusula de rescisión ou eses 20 millóns de mercado que poden ter, é patrimonio do clube, son 20 millóns que lle regalas ao clube, non? E para construir isto, eu entendo que na cabeza de Claudio Giraldez
bueno, pois ten que existir unha realidade formada por un plantel moi amplio, non? Por unha porta do primeiro equipo que estea aberta de par en par para os xogadores que destacaron, non só no Fortuna, senón no xuvenil, non? Porque esta xeración, non vos esquezades que foi subcampiona de España, perdendo un partido contra o Barcelona que mereceu gañar, e que realmente xogaba o fútbol fantásticamente ben, non? E ali estaba Sotelo, ali estaban xogadores como Hugo Álvarez. Entón, bueno, penso que na súa cabeza este plantexamento está moi presente, non? Pero tamén estou completamente de acordo co que di Antonio, non? Hai xogadores que para sacar o mellor de si mesmos necesitan continuidade, necesitan acumular pois 4, 5, 6 partidos seguidos en primeira división para sacar o mellor de si mesmo, porque tamén xoga a cabeza, tamén xoga as costumes. Por exemplo, Hugo Álvarez. Hugo Álvarez é un dos xogadores que menos está a rotar, a sufrir estas rotacións, e fixadevos como mellorou as súas prestacións, falábamos antes, como se sobrepuxo ás circunstancias e como lle deu a volta a tortilla. Se, dende logo, Claudio Giraldez tivera rotado por Hugo Álvarez e tivera apostado por outro xogador, pois o mellor as dúbidas apoderaríanse del, non? E podería, insisto que non teño unha opinión formada, son simplemente reflexións. Podería terlle pasado factura a nivel mental de cara aos seguintes partidos. Entón, bueno, eu vexo que hai cuestións positivas a ter en conta, entendibles dende un punto de vista das rotacións e das rotacións masivas e de que todo o mundo se sinta titular e que pode aparecer como titular en calquera momento e que tamén, a súa vez, os que xogaron os 2 últimos partidos non se durman. Pode desaparecer tamén. Do mesmo claro, que pode aparecer, pode desaparecer e tamén... Exacto. Isto mantén os adestramentos a tope aos xogadores, isto está claro. Pero tamén é verdade que a nivel de rendemento, a falta de continuidade nun once titular pois pode pasar factura. Entón, penso que o que gañamos por un lado ou cousas que gañamos por un lado as perdemos polo outro e non teño unha opinión formada para saber se pesa unha parte da balanza ou a outra. A verdade é que manteño a expectativa porque lle vexo aspectos positivos as dúas cuestións, non? A continuidade, pero tamén entendo a Giraldez e por que o fai, non? Eu falo para Paco, que falaba aí, Paco P. Falo de rotacións masivas de inicio. Despois que se cambie o que teña que cambiar e que se varíen 5 xogadores aproveitar os 5 cambios. Pero as rotacións masivas de inicio... Pero fíxate, Antonio, que eu penso que el o cree firmemente, ademais, porque xa o dicía no Fortuna e o dixo en pretemporada. El cree moito en que os partidos teñen unha evolución, que hai un debir dos partidos no que pesa moitísimo o teu plantexamento de cara ao segundo tempo. Que hai adestradores que o mellor o fían todo o once inicial. Ele é consciente de que eses 5 cambios son cartas que son decisivas para xogar no segundo tempo. E penso que ás veces, é unha opinión, el o mellor ve moi preparado a Dubicas ou ve moi preparado a Suedberg para ser un dos mellores 11 desa semana, pero quere guardarse esa carta para o minuto 55, minuto 60, porque son os minutos que el considera máis decisivos para resolver o partido. Entón, bueno, dende un punto de vista egoísta é injusto para o xogador, pode ser, porque o xogador quere ser titular, pero creo que Giraldez confía moito nese apartado estratégico dos partidos e quere guardarse determinadas cartas para cando o físico do rival está un pouco máis baixo ou para cando se abren os espazos sair a matar con determinados xogadores, non? Querido Manuel Filgueira, eu teño que dicir que xa sei que o adestrador é o que sabe, e xa dixen, pero un que viu moito fútbol e segue vendo fútbol pode estar de acordo ou non en función da súa visión futbolística. Eu non lle dou leccións a Giraldez, bueno, o que me faltaba. Home, é evidente que Giraldez, que non fai falla dicilo, que ten moita máis información que a nós. É unha tautoloxía iso, non? Pero bueno, pero iso non quita que non poidamos opinar, non? Efectivamente, eu opino, e xa sei que ten moita información. Que Manuel Filgueira di que quizáis as razóns de que faga todos esos cambios é que el tenga información para poder facer eses cambios. Non, as razóns de que el faga, non. Pois iso é falso. En desacordo. A razón de que el faga todos estes cambios é porque el cree... Exacto, é a súa concepción porque xa o viramos no Xuvenís e no Fortuna. Xa hai un histórico que che di que Claudio Giraldez é un adestrador que aposta por este tipo de cuestións. Iso é impepinable. E a min pareceme moi ben. Pareceme fantásticamente ben, porque creo, ademais, que está a capitalizar o clube, que está a dar valor ao clube, que non só é un resultado bo a curto prazo como estamos a ver,
moitísimo mellor que o que fixo Benítez, senón que hai xogadores que antes non valían nada, porque Benítez unha e outra vez dicía que non estaban preparados para dar o salto, e que Giraldez demostrou que non, como é o caso de Damián e de Hugo Álvarez. Por lo tanto, hai nada que dicir ante Giraldez. Pero isto pode ser compatible con opinar dende un punto de vista afeccionado de que o mellor tantos cambios no 11 inicial, pois o mellor non estamos a ser o suficientemente eficientes co trato de plantel, non? Penso que son cousas compatibles. Bueno, para estes últimos 20 minutos da conversa que temos hoxe, porque eu dentro de 20 minutos teño que ir dar a miña clase de conversa avanzada en español aquí na universidade, pois imos saudar a Susi, que vende rematar o seu traballo nese lugar que todo o mundo en Vigo chama Vaughan, pero que realmente é Vaughan, non? Susi, benvida ao Barceleste nesta última parte do programa. Hola, Antón. Hola, Antonio, Mon. Encantada de estar por aquí. Ainda que sexa boa tarde, ainda que sexa aquí noitiña, case. Encantada de estar por aquí, ainda que sexa. Eu tamén teño estes 20 minutiños, porque ás 9 pechamos e bótanme. Así que non podo quedar máis. Bueno, que pensas, Susi, estabas a escoitar a conversa entre Mon, Antonio e eu mesmo, destas rotacións masivas, como di Antonio, no Celta. Pensas que isto é algo positivo, negativo? Eu non digo non sabemos. Alto, eu non digo que sexa negativo, eu digo que a min me custa, cústame eu moito entendelas tan masivas, nada máis, Sí, comprendo. Susi. Xusto estaba escoitando a Antonio e a Mon falar diso, e o domingo que coincidín, tiven a sorte de coincidir aquí co gran Antonio, que para min tamén, Susi. Que alegría, que alegría. Había moitísimo tempo que non nos víamos, en persoa, porque aquí no bar aínda algunha vez coincidiramos. Pero escoitando o que dicía Mon, estou un poquinho non bastante de acordo co que comentaba, porque eu tampouco teño unha opinión moi formada, teño sentimentos aí un poquinho encontrados entre a sorpresa de ter un 11 inicial moi diferente cada xornada e bueno, entender que é unha liga moi larga, as primeiras 4 xornadas, por exemplo, xogáronse en 2 semanas e pico, foron moitos partidos seguidos, eu son partidaria de que hai que darlles descansos aos xogadores. Está moi ben iso, non? De o que se facían en categorías inferiores, ou polo menos o que me pasara a min, bueno, ninguén ten asegurado o posto no primeiro equipo, no 11 inicial, hai que traballalo todas as semanas. Iso está moi ben, pero sí que é certo que, bueno, ter un pouquiño de continuidade, como dicía Mon, como dicía Antonio, botase en falta en algún momento. Por exemplo, non sei se nas primeiras xornadas, pero nesta última contra o Valladolid, eu quizás sí que botei en falta algúns xogadores de inicio, logo creo que viuse que na segunda parte houve que facer cambios. Tardouse, tamén penso que se tardou demasiado en algún caso para ser Giraldez, que é de facer cambios en canto se precisan, no descanso se preciso. Así que, bueno, sí que estou un poquinho que tampouco saberíase decantarme. Eu tamén estou un poquinho a expectativa, imos esperar. Eu teño confianza en Claudio, bueno, como dicía Manuel Figueira, pues seguramente el teña moitísima máis información que nos non temos, haberá moitísimas cousas que non saibamos e que seguiremos sen saber durante toda esta liga. Pero eu creo que non son afirmacións categóricas, eu creo que son sensacións que un ten, nada máis. Claro, exacto. Non afirmo nada, como eu vou dicir a Giraldez o que ten que facer categóricamente? Eu non estou capacitado para iso, pero sí o que teño clarísimamente é que teño a sensación de que a mí me gustaría que fose de outra forma, pero que son eu máis que un... O que eu pensaba precisamente sobre isto é que como se está a falar moito dos 5 trocos, non? Os 5 trocos para min son case unha razón para facer menos rotacións masivas, porque despois pode un darlle descanso a certos xogadores facendo eses 5 trocos. Claro, es que eu estou a favor dos cambios, os cambios durante o partido, se son necesarios, pero cambiar 5 xogadores de golpe no equipo titular, pois a min me rasca, que queres que vou decir, teño que dicilo. Bueno, agora chega o Tourmalet, realmente, porque son 3 partidos complicados, Athletic Club, Atlético de Madrid, despois o Girona,
bueno, semella que non está tan ben este ano como o ano pasado, pero ainda así vai ser un partido complicado. O Celta xogando fora de casa nalgúns deses partidos. Bueno, quero preguntarvos que agardades do Celta fora da casa. Como pode funcionar esta proposta de Claudio Giraldez fora da casa? Mon, Antonio e Susi, falemos disto porque xa pronto chega ese partido fronte ao equipo vasco. Bueno, eu agardo e non teño dúbidas de que vais a ir a polo partido sen complexos, porque a mensaxe é esa. A mensaxe de Giraldez é que non hai diferencias entre xogar en Balaídos e xogar na Cerámica ou en San Mamés ou no campo que sexa. Entón o Celta vai ir polo partido, pero claro, hai matices nos partidos de fora de casa que é que o rival tamén vaya polo partido, non te vas a encontrar un rival que espere. Entón, atoparemos moitísimos partidos que sexa un intercambio de golpes brutal, como foi o partido da Cerámica. Bueno, o problema que temos é que onde rachan este tipo de partidos, que soe ser pola defensa, aí nós soemos ter moitísimas máis dificultades que equipos como o Athletic Club. Perdóname un segundo, Mon. Como a Sí. Cerámica, o Villarreal xoga dunha maneira e o Athletic Club doutra totalmente diferente. Sí, sin dúbida. Pero Aí se non vai Club... ser un partido de volta, vexo difícil, é dicir, mira o que pasou en Pamplona. Decir, sí, non, está son claro. equipos que xogan diferente e pero, non te deixan xogar tanto, Pero veixo máis similitudes entre o Athletic Club e o Villarreal que entre o Athletic e o Osasuna, non? Sí. Ademais, porque penso que o Celta no Sadar estivo moi desdibuxado, non foi o Celta bueno, que vimos nin contra o Valencia, nin contra o Villarreal, nin moitísimo menos contra o Valladolid ou mesmo contra o Alavés, que non fixemos un gran partido, non? Pero eu estou a falar do que espero, do que agardo, non? Se hai unha boa versión do Celta, non vai ser seguridade defensiva, porque non a temos. Unha boa versión do Celta non vai ser gañar o partido 0-1 buscando a solidez, despexando balones, porque non está no ADN do adestrador. Unha boa versión do Celta, se a atopamos, que esperemos que atopemos, vai ser un partido a cara de can e de enfrontamento directo contra o rival e ir ao pescozo deles, non? Entón, bueno, este é o proxecto. Máis parecido ao Celta de Berizzo que ao Celta de Benítez. A min isto gústame. E gústame tamén porque vexo 6, 7 galegos no once inicial, porque vexo canteráns, porque vexo que cada un dos xogadores polos que aposta Claudio Giraldez como mínimo cumpre, cousa que xa quixéramos das fichas que facemos no verán, non? Entón, a partir de aí, absoluta confianza nas posibilidades do equipo e, obviamente, agardo melloras tipo defensivo, non? Que non nos collan as espaldas tan facilmente, que as xogadas a balón parado que non suceda o que sucedeu en Pamplona, con despexes fallidos, con erros de marcases impropios de primeira división, non? Se somos quen de pulir este tipo de cuestións, pois todo ese caudal ofensivo que temos, que somos un dos equipos máis goleadores, non só de España, senón de Europa, pois evidentemente nos van dar máis puntos, non? Pero a empresa dos próximos partidos é francamente difícil, e penso que esta xeira de partidos de Athletic Club, Girona e Atlético de Madrid, penso que todavía é pronto, pero van nos dar un pouco a medida bueno, daquelo polo que vai pelexar o Celta, para o que está preparado, non? A partir desde aí, pois con toda a ilusión do mundo e esperando que cheguen estes rivais difíciles, porque efectivamente son o test de verdade que chega xa agora no mes de setembro, non? Susi e despois Antonio. Pois eu en canto a proposta espero o mesmo que se ven presentando nos partidos na casa, nos partidos en Balaídos, porque, como ben dicía Mon, a excepción posiblemente do último partido fora da casa, que foi moi mellorable non só na defensa, senón no ataque tamén eu espero a mesma proposta. Sí que espero, lembrando o partido contra o Athletic Club da tempada pasada, un dos últimos en Balaídos que gañaramos, eu si espero un Athletic Club que non sexa o Valladolid, que deixe xogar, que xogue, e que o problema é que eles xogan tamén. Espero un partido, non espero un partido rácano como que plantexou o Valladolid outro día, espero un partido que os espectadores disfrutemos tamén. Así que, bueno, os partidos fora da casa, de momento son a conta pendente que temos. É certo que a defensa, bueno, dicir,
moi mellorable, igual le quedas un poquinho curtos. A defensa é a asignatura a traballar, porque vai quedar para setembro, a este paso. Pero sí que eu espero esta mesma proposta de xogo. O problema é que, bueno, os rivais que veñen non son, ningún é fácil, non hai rival pequeno como se di por aí, pero o que ven complicado, así que bueno, esperemos sobre todo continuidade, xa que Giraldez non nos dá esta continuidade no once inicial, esperemos continuidade en canto a proposta, porque ao final o que comentábamos antes, que o ver 6, 7 canteiráns en algún partido en Balaídos, eu creo que hubo 8, 9 no campo en algún momento. Sí. É un proxecto ilusionante e ao final pois son partidos que apetece ver, que eu había moitísimo tempo que non disfrutaba tanto en Balaídos, sobre todo pensando na tempada pasada, así que bueno, esperemos, eu espero sobre todo, non vou aventurarme con resultados porque vai ser difícil puntuar, hai que intentalo, hai que ir con todo, pero sobre todo continuidade en canto a proposta, actitude no campo, bueno, o que saquemos de aí, benvido sexa. Eu penso que a proposta seguirá sendo máis ou menos a mesma, pero Antonio, fora da casa, eu vexo bastante máis escéptico. Eu son pesimista, sinceramente son pesimista. Eu creo que aí é onde vai ter demostrar o Celta, en Bilbao, sinceramente, si esta proposta é válida para xogar fora da casa. Porque o Athletic Club de Bilbao non é o Osasuna, como dicía Mon, pero tampouco é o Villarreal. A miña debilidade defensiva preocúpame moitísimo. E, sinceramente, tendo xogadores que ten o Athletic de Bilbao, creo que Nico Williams, seu irmán, Óscar Sancet e algúns máis, nos poden pintar a cara con moitísima facilidade. A min dame moito medo, creo que ademais aí vai ser un partido clave, non clave como resultado en sí mesmo, sino como modelo de planteamento fora de casa. Nin Osasuna, nin Villarreal, un equipo intermedio de xogo, digamos, de que está entre os de arriba sempre, que ten moita velocidade, que ten moita forza física e que xoga moitísimo a rapidez de Nico Williams, ese o seu entendimento co seu irmán, e ten unha defensa que normalmente é bastante difícil de superar. Entón, eu estou expectante. De feito, vou ver o partido, porque sinceramente me dá... quero velo, quero saber tirar conclusións, as miñas conclusións como espectador, única e exclusivamente, non como especialista, que non son especialista de fútbol. Para iso están os periodistas que non saben nada, pero se creen especialistas, e realmente, sobre todo algúns deles. Os periodistas dan cada lección hasta Ancelotti, le dan leccións a todos os días aquí, paga falta. Algúns son economistas tamén para falar do límite. Tamén economistas, son políticos, son de todo. Bueno, o caso é que, de mi opinión, dame medo a defensa do Celta, a maneira de defender, non é a defensa só, sino o concepto defensivo. A ver si me sorprenden nesta ocasión, pero son pesimista. A verdade é que son pesimista. Bilbao tampouco foi un campo que se nos dera moi ben. Eso sabes que esas cousas son para rachar, non? Pero nunca se nos deu moi ben. E bueno, a ver que pasa. Pero eu a verdade é que teño moi poucas esperanzas de ver un bo partido do Celta. Oxalá me equivoque e serei o tío máis feliz do mundo. Bueno, a min gustaría meter unha oriña máis para falar con vos, porque realmente a tertulia está a ser moi interesante para min, pero desgraciadamente quedanme 7 minutos para ter que ir a aula e dar a vindeira clase. Así que quero simplemente facer dúas cousas. Unha, por suposto, a porra, pero tamén as puntuacións que vos dades os xogadores do Celta no partido fronte ao Valladolid. Despois da xornada 4 está primeiro Óscar Mingueza con 11, segundo Iago Aspas con 9 puntos, terceiro Sweatberg con 5, cuarto Borja Iglesias con 4, Fran Beltrán e Alfon con 3, Iván Villar sexto con 2 e Damián séptimo con 1 punto. E lembrade que son 5 puntos para o mellor, 3 para o segundo mellor e 1 para o terceiro mellor. Así que vou deixar que Susi pense un pouco
xa que Grazas. nova nisto, bueno, Mon e Antonio que o fagan primeiro e, por suposto, todos vos nos comentarios, non no chat, senón nos comentarios por debaixo do vídeo, deixade tamén as vosas puntuacións e a porra para o partido fronte ao Athletic Club de Bilbao. Mon? Para min o mellor foi, xa o dixen antes, Hugo Álvarez. Hugo Álvarez foi o xogador que máis claridade tivo con balón, non? Non só polo gol, que é unha genialidade, ese caño que tira dentro da área, ainda que penso que o porteiro pode facer un pouco máis, como tamén puido facelo Guaita no gol recibido contra, bueno, no segundo tempo, pero a xogada é fantástica, esa capacidade de asociación que ten, que xa vimos no Fortuna, co dianteiro, esas paredes que tiran dentro da área, non? Estivo moi ben, estivo moi seguro coa pelota, moi valiente, moi, bueno, decidido a facer dano, daba a sensación de que quería quitarse ese peso en riba do partido contra o Villarreal, non? Estivo francamente ben, para min foi o mellor do Celta, o que máis claridade tivo, e daríalle 5 puntos, a máxima puntuación que son 5 puntos, non, Antón, se non me trabuco. Sí, 5 puntos para Hugo. Logo, 3 puntos pola... Eu non quero ser repetitivo nin ser radical nos meus posicionamentos, pero penso que a solidez que ten o Celta a meirán de parte dos partidos embalaídos ven polo medio do campo. E Fran Beltrán é decisivo neste apartado, que para min Fran Beltrán é un xogador absolutamente indispensable, que sempre dá un notable alto. Non sei se para darlle 3 puntos ou darlle 1. Quizáis para darlle 1 porque non estivo brillante, pero sí estivo moi... foi unha peza moi importante, non? Polo tanto, penso que deixaría Valeira a puntuación de 3 puntos e daríalle a Beltrán o terceiro posto nesta clasificación, non? Pues Hugo Álvarez, Valeira o segundo posto e Fran Beltrán o terceiro. Iso tamén é posible, é a túa elección. Moi ben, grazas, Mon. Antonio? Bueno, pois para min o xogador que máis me gustou por distintas razóns foi Borja Iglesias. Borja Iglesias fixo un traballo extraordinario que moita xente non o ve, pero dentro do campo notase moitísimo. Ás veces na televisión iso non va porque vai simplemente enfocando o balón. Borja pegouse con todo o mundo, abriu brechas, foi un xogador que a mí me encantou, que aínda que está empezando a coller ritmo físico porque o precisa, porque a tempada pasada foi como foi, meteu un gol, estivo sempre aí. Para min os 5 puntos son para Borja Iglesias, os 3 para min son para... A ver se... Os 3, sí. Os 3 para Hugo Álvarez. E logo, o punto que queda, teño que dicilo claramente, é para Iago Aspas. Iago Aspas non é que fixese un partido extraordinario, pero vendo no campo, como distribúe, como fai, como se une aos demais xogadores, a visión que ten. Ás veces non lle sae, pero a min é que me encanta ver ese xogador na liña de 3 cuartos, sobre todo, dándolle sentido a todo o que fai o demais. Estou de acordo con o que di, porque eu tamén sou moi beltranista, o que di... Pero todo iso, ao final, pasa polo tamiz, pola peneira de Iago Aspas. Moi de acordo contigo, estou moi de acordo contigo, sí. Claro, e outro día me encantou como distribuía o xogo, e que o veías, parecía un centrocampista destos de ataque maravillosos, non? E o pase de Ubicas é fantástico. O pase de Ubicas é fantástico, o tiro a gol, bueno, lle parou o porteiro, pero para iso estaba ali Borja. Bueno, é un punto para Iago Aspas que non sei se é o mellor xogador do Celta da historia, porque iso é moi difícil, pero sí o máis importante seguro. O máis importante, que non é o mesmo ser o mellor que ser o máis importante. O máis importante polo que significa para este club e o que significou no seu momento para que o club non desaparecese. Bueno, estou de acordo con Antonio, 5 puntos para Borja, 3 puntos para Hugo Álvarez e 1 punto para Dubicas, que cambiou moitas cousas cando... No, un punto para Dubicas, non. No, eu estou de acordo contigo, pero cambio a Dubicas. Perdón. Sabendo que Aspas, pois, sempre ten os meus 10 puntos e que houvese 10 puntos para dar. Susi. Pois coincido 100% con Antón. Eu quería darlle o último punto a Aspas, pero é verdade que Aspas sempre me parece a peza fundamental do equipo, así que hoxe gustaríame darlle a Dubicas tamén este último punto. Injusto.
Entendo o que dis, porque eu a Aspas daríalle os 5 puntos, porque precisamente polo peso que ten no equipo e porque ao final é esa persoa que xunto con Beltrán vertebran o medio campo en posicións diferentes, pero Aspas segue sendo que baixa a recoller o balón e se non está el... Pero, bueno, sí que penso que no partido pasado estas tres figuras, Borja, Hugo Álvarez e Dubicas, fixeron un trabajo impresionante, así que gustaríame tamén darlle os 5 a Borja, os 3 puntos a Hugo Álvarez e o último punto a Dubicas. Pois eu estaría de acordo un pouco contigo tamén, estive a piques de pensar de Dubicas, non? Pero sinto moito Iago Aspas, é que outro día, é que non sei por qué, pero outro día me fixei como estaba distribuindo o xogo, como pedía o balón, soltaba, pum, va. Increíble, é o pegamento, sí. Exacto. Nada que dicir. E sempre, ademais, é decisivo, porque sempre fai algo, ou marca un gol, ou dá unha asistencia, e sempre está aí. Sí. El pase da Dubicas, que como bien Dimón, pero había que metelo, claro, porque non era doado. Pero logo, por exemplo, o tiro que provoca o gol de Borja, pues tamén ven unha boa xogada, un pase de Hugo, creo que foi Hugo Álvarez, me parece que lle pasou a tal, pero el tiro a gol, o porteiro aí estuvo ben e tal. Vale, efectivamente. No, tal cual. Iaguiño no meu corazón sempre. Bueno, temos tamén a Porra, polo momento só temos acertantes dun acerto, el Cumbias en absoluto, Manolo Pirolón, Rubén Lomba, Lois Márquez, Jaime Soto e Tino Vaz. Todos estiven a piques, outro día estiven a piques, pero para que eu non chegue tarde a miña clase temos que dar os resultados rapidamente e rematar xa. Athletic 2, Celta 0. Bueno, Antonio xa di 2-0 para o Athletic. Susi? 2-2, empate na Catedral. 2-2, moi ben. Mon? 3-4. Ole, gústame. Aí, Mon, aí te ves en forma, como se nota que aínda tes o espírito de Vilarreal, da cerámica. Foi moi duro ese resultado, así que hai que repoñer. Foi. A verdade que sí. Eu vou dicir 2-1 para o Atlético de Bilbao. Non son tampouco moi optimista neste... Tú vas dicir 2-1, Antón, como se o vese. Dixen 2-1 do Athletic Club de Bilbao. Teño que marchar, senón continuamos aquí outra hora máis, por eso normalmente facemos as emisións o martes, porque cando eu non teño que dar clase, entón non temos que ir con presa, pero moitas grazas a todos e a todas por estar aí. Susi, grazas por estes 20 minutos, Mon tamén por estar aí a hora entera, Antonio o mesmo, e a todos e a todas os celtistas que están no chat, pois moitísimas grazas. Non esquezades deixar o resultado, a porra, e, por suposto, tamén as puntuacións deste Celta Valladolid con 3-1 para o Real Club Celta de Vigo. E agora, para rematar, démolo berro celeste. Eu deixo o balón botando, vos berrades e eu vou a miña clase. Que vos parece? Saudar de novo a xente que participa, porque lle dá moita vida a este bar. Bueno, é un placer auténtico compartir con Susi, tan riquiña, tan guapa como sempre. Mon non tan guapo, pero moi riquiño tamén. É o que hai. É o material que hai. Que vou dicir de Antón? Digo non tan guapo como Susi, digo. Home, claro. Non te estou chamando feo, No, que va, no. E Antón, que vou dicir de Antón? Pois moitas grazas a todos e a todas. Eu deixo o balón botando, como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta! Hasta logo, Guiño, unha aperta. Hasta logo.